Buenos días a todos, todas, gracias por vir a esta convocatoria ordinaria xa para hoxe, día 29 de xullo, a 11, e xa pasan, e empezamos co primer punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Se non hai ninguna alegación ou erro que se vira na acta, podamos aprobar. Non hai ningún erro, ninguna necesidade. Gracias. O segundo punto pasamos ao expediente 271/2017, aprobación definitiva do Conta Xeral correspondente ao exercicio 2016. Pegamos a señora secretaria dame. Comisión Informativa de Turismo, Comercio y Promoción Económica y Facenda, en data 11 de maio de 2017, acordou informar favorablemente a Conta Xeral do Concello de Xinto do exercicio 2016 e quedou cumpridamente justificado. E ordeu que a referida conta, así como informe emitido pola Comisión, pois exposto ao público polo prazo de 15 días, a fin de que durante o realizo de acolito máis se pudiera presentar tanta reclamación para a súa observación se tiveran por convenios. Transcurrido o prazo de 15 días e 8 máis en la publicación no Boletín Oficial da Provincia, non constan alegacións no registro. Moi ben, moitas gracias. Teremos a intervención dos membros do usuario. Muchas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Simplemente decir o que vimos reiterando, repetir outra vez nos últimos exercicios, que nos, en cuanto a tramitación administrativa ou técnica do expediente, non temos ningún reparo que facerlle, tanto intervención como secretaría, etc. Pero o que sí que temos que decir é con respecto ao fondo que reflexan estas contas e o fondo que ven reflexando reiteradamente nos últimos anos. O que non estamos de acordo é unhas contas que, como xa teño dito en outras ocasións, o que reflicten é que cada vez este Concello máis autosuficiente está máis autofinanciado con impostos e taxas directas e indirectas por os propios veciños e outras administracións, Xunta de Galicia, Goberno do Estado, Diputación Provincial, pois fai anos que teñen consideradas as aportacións os ingresos do noso Concello, cuando non son totalmente testimoniais ou incluso podríamos calificar de ridículas como o caso da propia Diputación. Entón, bueno, en función desto, de reiterar o voto as posturas que temos manifestado en outros anos, que o da abstención en base a estes argumentos. Gracias, señor Campos. Bo día, señor presidente, e benvidos todas as personas. Gracias ao veciño de Parada por estar aquí para ver o que está sucedido con eso. E nos manteñemos, efectivamente, este tema burocrático, efectivamente, para repetir o que nos momentos se acordou nos orçamentos, uns orçamentos que siguen sendo restrictivos, uns orçamentos onde que antes o compañero do Ramiro Rodríguez está basado no incremento de impostos aos vecinos a vecinos, a pesar de que estamos en congelar, e basicamente non cabe que suplemento burocrático lo vamos a mantener o de sempre, que é a excepción. Moitas gracias, señora Dama. Bos días, gracias, presidente, gracias a todos os vecinos que nos acompañan, gracias aos medios de comunicación, e decir, os mismos compañeros, igual que fixemos na aprobación inicial da Conta Xeral, vamos a manter a postura da abstención, pois basada nos mismos argumentos que utilizamos no día. A súa Conta Xeral e a súa forma de gestionar este Concello, que nós non compartimos, ou por lo menos temos outra forma de pensar e o faríamos de xeito distinto. Por lo tanto, optaremos por a abstención. Moitas gracias, señor Casas. Gracias, señor alcalde. Buenos días. Non vimos aquí a hablar dos orçamentos, fálase da Conta Xeral. A Conta Xeral aprobouse o día 1 de maio en Comisión Informativa sen ningún problema. Quere decir que como documento e instrumento visible para que haxa un control por parte da Administración e dos ciudadanos onde se gastan os diñeiros do Concello, non se pode ir a decir que facemos todo mal ou faremos todo ben que debemos, pero hoxe non é presupuesto, non é orçamento, señor amigo, señor Pérez Campos. É a Conta Xeral a que non houve ninguna alegación nin por parte de ningún membro da oposición, nin por parte de ningún ciudadano, entonces transcurriron os plazos e como queda que a lei dice antes do día de octubre, el día 15 de octubre, hay que comunicar el Consejo de Contas, nos vamos a dar a aprobación y se le damos inicialmente. Ya lo vamos a dar a Muy bien, muchas gracias. Si quieren intervención, señor Campos, nada.
Executiva da Diputación Provincial de Ourense. Señor Secretario de Estamos. No se favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, delegar na Diputación Provincial de Ourense a competencia municipal para levar a cabo a declaración ejecutiva de determinados tributos e outros ingresos de dereito público, nos termos recollidos na proposta de convenio elaborado polos departamentos de declaración e tesorería. Segundo, trasladar a certificación do presente acordo de Diputación Provincial de Ourense para o seu coñecemento de efectos, en especial para a súa aceptación a mayor brevidade posible. Terceiro, facultar a alcaldía para a firma de canta documentación sexa necesaria para a execución do presente acordo. Gracias, señor Rodríguez Suárez, por esta palabra. Gracias, señor presidente. Muy brevemente, porque, bueno, o outro día non pude asistir ás comisións informativas, entón non pude manifestar xa naquele momento a miña postura respecto deste punto. Decir que vou votar tamén a favor, basicamente, pues, pensando en que desde o punto de vista do Concello é un acordo favorable, as deputacións, pues, por lo menos mentras existan, mentras estén aí, pues, que sirvan para algo. Nada máis. Gracias, señor Pérez Campos. Sí, vamos a ver. Nos vimos defendendo, así vimos defendendo que as diputacións son unos entes que deberían desaparecer hasta muchísimos anos e a postura que seguimos manteniendo, pero que incluso ahora temos incluso máis argumentos. Nos últimos días podemos ver nos medios de comunicación como a inadixencia por parte desa administración levou-nos a perder 15 millóns de euros de Europa. Bueno, o señor presidente, que isto se falta de sair nos medios de comunicación, o tipo que fai, que se de facer, bueno, seguimos probablemente no posto último do Estado español, que bueno, que fai muchísimas cousas. E non salir para nada, decir, porque se perderon eses 15 millóns de euros, sí que se gastan os cartos en cousas como, bueno, para entregarlos a elección pagamos 2.700.000 euros, en gastos personais que non se sabe para que son, e, lóxicamente, o que fai a Diputación é entregar cartos aos concellos amigos, e en detrimento do resto dos concellos. E, canto ao fondo da cuestión que se está plantexando aquí, non entendemos como o concello de Xinzo de Limia non se fai cargo da recaudación. E vou explicar por qué. En principio, nestes momentos, a Diputación o único que fai nesta materia é imprimir e mandar os recibos correspondentes. Son as vecinas e vecinos de Xinzos que venen a reclamar ao Concello, donde dúas persoas os atenden continuamente, e que ese coste que se ten na Diputación é que nos cobran un 4% que recauda aproximadamente 200.000 euros, máis ou menos, pero a maior xa que engadirle o gasto dese persoal que se adica prácticamente, exclusivamente a solucionar os problemas que teria que solucionar a Diputación. E o coste entre persoal, mobiliario, impresoras, fases, papel, etc., pode rondar os 75.000 euros. O sea, que con 275.000 euros o Concello ben podía aforraros e asumir directamente a recaudación dos impostos da vía executiva. Por tanto, non vamos a votar en contra desta decisión. Nada más. Muy bien, muchas gracias. Sí, gracias, señor alcalde. Efectivamente, estamos hablando en este momento, en este punto, de la delegación a la Diputación Provincial, la sesión ejecutiva, la declaración ejecutiva de determinados tributos de ese concello. Os argumentos son que hai tributos que non se poden cobrar en período voluntario, que non se pode levar a cabo a recaudación en vía executiva por parte da tesorería e do servicio de recaudación, porque, en teoría, en la práctica, tamén non hai suficiente personal, antes de 6 personas, a partes que só hai dúas, os servicios de renovado de traballo e para que se ve tampouco existen medios informáticos necesitados. Vamos a delegar o cobro en executiva a Diputación mediante un convenio que vamos a ensinar por 4 anos, co cual a Diputación sigue facendo de banco, ¿no? Librando cantidades a este concello que nesta comunidade. Isto vai a supor un gasto de un 4% dos ingresos repagados e nos que estamos vendo, sobre todo este ano e xa o ano pasado, o lío que se monta cando os recibos non veñen ben. E porque queremos no municipalismo de cercanía, pensamos que seguir cedendo a Diputación non debería de ser a única opción, como ben apuntaba un dos portavoces, e habería que saber cuánto nos gustaría facelo con medios propios. Efectivamente, máis personal, máis dotación de medios técnicos, etc. Neste plenario se ten falado de cuánto costaría ou cuánto se aforraría se isto sigue facendo a Diputación ou ten que facer o Concello.
Por tanto, dado que non disponemos de datos objetivos para comparar do custe que suporía para esta casa municipalizar outra vez o servizo de renovación e dado que moitos administrados teñen que recurrir a personal do Concello para que se solucione o problema e moitos deles teñen que desenvolverse para solucionar os problemas de notificacións que están mal, recibos do IBI que están mal, incluso recibos do lixo e para solventar estes trámites nos vamos a votar con abstención. Muchas gracias, señor Casas. Señor alcalde, a verdade é que a día de hoxe xa temos delegado na Administración Provincial a recaudación tanto de IBI turístico urbano como de ITM, e agora se pretende pasarlle que para a recaudación de negocios casas. Por medios propios que temos non o damos feito, iso está ben constatado, non se fan só de ese despacho de recaudación, senón que se fan tamén todas as reclamacións catastrais e todas as temas que a xente nos trai cada día. En efecto, hai momentos en que está con moita demanda de servicios. Todo eso que pretendemos agora é que a partir de xa a propia Diputación, que nos parece máis aconsellable, xa que a falla a recaudación voluntaria, faz tamén a Endería Executiva. Parte de esas casas, toda aquela juicio, a concesión do dominio público, as construcciones especiais e todos. Nesa proposta de convenio que nos vai a vincular durante 4 anos, prorrogable ou iniciable, según establece o propio convenio, o que nos vai a facer é un servicio a maiores que non nos vai a costar máis caro que só nos a costar. Non se pode vir agora aquí a facer unha moción con a disposición que está o funcionamento da Diputación, se sai outro foro, señor Pedro Campos, que está na Diputación Provincial, a cuestión de si ten a mí que nos represente, ten a compañero da corporación que forman parte desa corporación provincial, para que debe unha moción para que desaparezca. Probablemente, cando vostedes sexa diputado provincial, vai pasar como anuncio xe ver, en tempo non vai a permitir que a Diputación non sería pagada. Non renovamos a pasar dese convenio e cederlle a Diputación a tarefa de executar a Diputación executiva. Nada máis, señor alcalde. Muy bien, señor Suárez. Sí, muy brevemente, simplemente por aclarar alguna cosa que se dixo por aquí, na que estou de acordo. Efectivamente, eu penso que este debería ser un servicio que debería estar o máis próximo posible aos cidadáns e que un concello das nosas dimensións debería analizar e estudiar se un servicio que pode prestar con medios propios e cuál sería ese coste e se sería máis beneficioso facelo por esta maneira. De todos xeitos, como estamos falando da vía executiva, é unha parte do funcionamento global da recadación. Tamén nos parece moi lógico, por eso do meu voto a favor, pues que efectivamente a vía ordinaria este gestionada pola Diputación e a vía executiva sea o propio Concello, o cual de aí máis ben a miña postura favorable a cederlle, en todo caso, todo a propia Diputación. Es decir, se fai a vía ordinaria, o lógico será que tamén se encargue no seu momento da vía executiva e non como temos hasta ahora. Independientemente de que, reitero, pues, nós estaríamos de acordo, veríamos positivo con vosotros que se fixera un estudio, no sentido en que se apuntou aquí, de que o Concello analizara cuánto lle costaría facer a recadación completa, executiva e ordinaria con medios propios e comparado co coste que ten actualmente con respecto á Diputación. E independentemente deso, o que sí que entendemos é que fai a Diputación, fai o Concello, os vecinos o que teñen que ter un servicio próximo para esas cuestións das que tamén se fala aquí, se facía mención, ou se faga allí no propio Concello, na proximidade, non se teñan que desplazar a Ourense. Nada máis. Gracias, señor Percamos. No, sinceramente, agradecerle ao señor Casas que me considera tan importante para ser algún día diputado, ¿no? Pero que se está claro que está na Diputación, que vamos, que non creo que non debe ser ese sitio, pero bueno, independentemente de eso, presentaré unha moción para que desaparezca na Diputación. Nada. Gracias, señor Lama. Ben, eu simplemente fixar este punto en alusión ao que decía o señor Pérez Campos, nós implementamos a duración dese proxecto que de recordo que hai que ser adaptarse a ese objetivo que se presenta en concorrencia competitiva, que non é algo que a Diputación de Ourense ou os grupos está gobernada con outros grupos, que tamén se presentou, non é que teña dereito directo a él, senón que é de concorrencia competitiva, co cual presentan un proxecto e lle poden dar o que decía de que a Diputación reparta aos concellos amigos contradícese co que decía antes na anterior intervención o señor Rodríguez Suárez cando decía que o concello xente da Diputación non lle daba dinheiro, non? Cando lle interesa dice unha cousa, cando non interesa dice non.
En todo caso, eu, se non creera nesa institución, non estaría nela. Se non creo nunha cousa, non estou nela. Pero cando me interesa, creemos, e cando me interesa, non creemos. Ben, a postura está clara, votos a favor do Grupo Mixto BNG, Partido Popular, abstencións en contra o Grupo de Xile Fadiante e a abstención do Grupo Socialista. Gracias. E pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación provisional do novo diseño do escudo e diseño da bandeira do Concello de Xile. Señora Secretaria, de lectura do dictamen da Comisión. Aprobar provisionalmente el nuevo diseño de escudo en los siguientes termos, según la propuesta remitida por la Comisión Heráldica de Galicia. Partido en medio costado. Primeiro de prata, branco, a banda de sal en negro, en obra rechante a carrera de ouro amarelo. Segundo de ouro, o galo de gules vermelho. Terceiro de sinople verde, dúas espigas de ouro dispostas en aspa. Ao timbre, a coroa real pechada. Segundo, aprobar provisionalmente o diseño de bandeira nos seguintes termos, segundo a proposta remitida pola Comisión Heráldica de Galicia. O pano branco coa banda de negro rechante a cadea de amarelo. Partida en medio cortada, o batiente, primeiro de amarelo co galo vermello, e segundo de verde coas espigas cruzadas de amarelo. Terceiro, someter este acordo de información pública polo plazo dun mes mediante anuncio no no tablero de ditos. Paso durante o caso poderán presentar alegacións. Muchas gracias, señor Luis Suárez, que nos pedido la palabra. Muchas gracias, señor presidente. Ben, na línea que comentábamos antes de iniciar o pleno, eu penso que o mellor o ideal, casi, non o mellor non é que eu penso, pero o ideal creo que hubiera sido que isto se hubiera tratado con máis tempo e con máis calma, non presentalo, pois eso, nas comisións fai uns días, e traerlo aquí para que hubiera posibilidade pois, de plantear algún tipo de alternativa. Entón, como digo, na línea que estábamos falando antes do inicio do pleno, nos, en cuanto ao escudo, estamos de acordo, parecenos ben, parecenos que é máis presencia e máis do que temos actualmente, pois na parte do escudo estaríamos de acordo, a que non concordamos tanto é na bandeira. Entonces, aí sí que eu xa iba a anunciar que a minha intención era presentar alegacións, porque estamos falando dunha aprobación inicial que se vai a ver un período de alegacións, entonces, pues, reiterar o que dixemos antes, que vamos a presentar nese período de alegacións, entendo que, como dixemos tamén, consensuadas, pues, unha alternativa de bandeira que cumpla co que se nos os parámetros que a Comisión Heráldica establece, etc., que se poida ser de consenso e que sea, entendo, pues, máis a caída que agora mesmo se pon sobre a mesa, que xa digo que non, en principio non nos convence en absoluto. Gracias, señor Pérez Campos. Sí, vamos a ser, como decir, as organizacións que traía para manifestar, xa que, como el compañero Ramiro, quedamos en que nos íbamos a abstener para mirar o tema da bandeira, porque, desde logo, é algo que nos, xa o dixen na comisión, nos parecía bastante, tajarera, non? Entonces, como xa quedamos nese acordo de facer as delegacións conxuntas, evidentemente que todos absteñamos uns cantos, ahora sí mesmo que vamos a abstener e, lógicamente, reunimos para consensuar unha bandeira que sea visible, que a xente a pueda utilizar sin máis. Muy bien, muchas gracias, señora Roma. Pues non engarían os compañeros e o que falamos desde o inicio deste plenario, nos parecía na comisión a máis acertada a opción A, porque era máis simétrica, en Barranques iso parece máis ben un estandarte que unha bandeira en sí. Observado polo miúdo outras bandeiras de outros concellos de similar entidade a nosa, non só desta provincia, sino de outras provincias de Galicia, como o caso de Calda, de Viveiro, de la Lina, de Barco de Valdeobras, nos parece que habría que consensuar entre todos os grupos, non temos ninguna obsesión ao tema do escudo, pois un pano, xa sexa con franxas ou xa sexa con barras ou un color solo, ou a vos colores ou como se decida nesa comisión de consenso, facer unha bandeira que poda quedar para non ter que aprobar agora unha e mudar despois. Nos vamos a, en principio, a absternos para presentar as alegacións e consensuar con toda a corporación. Muchas gracias, señor López. Gracias, señor alcalde. Aquí desde o Concello, cando se me escuta a Dirección Xeral da Administración local, solicitando un informe para o novo diseño de bandeira, de escudo e a elaboración da bandeira. Un informe que nos remite para unha recomendación que se
la aprobación provisional podía ser opción A, pero como queda que sea unha aprobación provisional, cabe a posibilidad de que se manifesta que nos parezca oportuno, presenten alegacións e sugerencias, tanto do grupo de oposición como os colectivos ou cidadanos que queiran, recollendo podemos ser a maior número de sensibilidades coincidentes e facer unha bandeira evidentemente que nos representa a todos. Entonces, nos vamos a ligar o apoio a esta aprobación provisional e abrir un plazo de alegacións e de aportación de ideas para mellorar, digamos, a provisional. Bueno, muchas gracias por dado que postura está claro decir que tamén estamos de acordo con que vamos a dar a aprobación inicial e na comisión non xunta portavoces nos reuniremos os portavoces nos dirán e chegarán a ver se é posible que a comisión ártica recolla pois outro tipo de bandeira que se pode haber entre todos. O cual, pois, é favorable o dictamen, que votos a favor do grupo popular e as abstencións para ver ese novo diseño na siguiente comisión. Gracias. No punto de actividade de control sobre a aprobación de decretos de presidencia, que usted non é o seu poder, e no punto C estamos con novas preguntas que entraríamos primeiro nas mocións. Nós temos unha moción, dúas mocións, unha que se presentou o día 22 de xuño, o registro de entrada 3.314, e outra que acaban de entregar agora mismo no plenario, o cual empezamos ca moción que ten maior antigüedad, que é a de moción conxunta sobre a instalación dunha planta de produción de mestura bituminosa en Quente, na cantera de Bouzas, número 266 de Palabrivira, e solicitamos a urgencia, o voto de urgencia desta moción. Cual solicitamos votos a favor. Unanimidade, gracias. E agora, pois, damos un breve turno de intervención, xa que vai ser un portavoz de oposición, pero bueno, damos un breve turno de intervención a cada un dos portavoces. Señor Rodríguez Várez, temos que dar. Simplemente decir que nós, falando con estes grupos, tiñamos a intención de ceder a primeira intervención nosa aos vecinos para que poidan eles explicar exactamente cual é a problemática. Entonces solicitamos esa cesión de palabras, se non hai ningún inconveniente por parte da presidencia. Creo como olvidamos de ti. Señor Arnaldo, señor consejero, como días. Mellor se se pode... Señor alcalde, señor consejero, como días. Un segundinho solo. Perdón? Un segundinho solo. Dáme dicindo a señora secretaria que en base a legislación non se pode, pero bueno, non lo vamos a tomar como intervención, sino que vamos a tomar como conjunto, como conjunto de digamos, de sugestión. Entonces, vamos a tomar con eso, y luego la señora secretaria como de intervención, como consulta o como proposición. Estamos diciendo que ten que ser ao final da intervención, pero eu supoño que non podrá ningún impedimento que sea o principio que se nos recuerde como intervención. Digo, simplemente como apunte, na Diputación Provincial temos feito varias veces, non finalizou. Es decir, se hai consenso por parte de todos, Consenso hai. Vai a señora secretaria do artículo, despois tomamos. El público asistente a las sesiones no podrá intervenir en estas, ni tampoco podrán permitirse manifestaciones de grado o desagrado, pudiendo el presidente proceder en casos extremos a la escucha del asistente que por cualquier causa incluya al organizador de la sesión. Sin perjuicio de ello, una vez levantada la sesión, la corporación puede establecer un turno de consultas por el público asistente sobre temas concretos de interés municipal. El artículo es el 87. Pois, independientemente de eso, xa que a secretaria de acceso se non importa, facemos a intervención nosa, depois ao final, fagan vostedes, e así Non se preocupe, cumplimos ca... Gracias. Señora profesora, temos que falar.
Ben, pois, entendo que o artigo que se refiere a secretario das Rendas e das cuestións de orden, digo, pero bueno, en todo caso, vou eu a facer unha pequena intervención, simplemente, pois, explicando o que pretendemos nesta moción. Pero en todo caso, despois, entón, que sean os vecinos os que aporten tamén o seu punto de vista. Ben, no, esta moción creo que é conhecido de todos, non vou afondar moito, ni estenderme moito, porque tampouco quero que acaparar o argumentorio de toda a oposición, que non vamos a retirar o que é multiplicado por 3 os argumentos. Simplemente, pois vou a facer fincapé en 2 puntos, ou en 2 ou 3 puntos que me parecen importantes. En primeiro lugar, facendo un pouco de memoria, decir que isto xa veu a este pleno pois no ano 2014. Daquelas estábamos non ao principio, pero nunha fase máis inicial do asunto, e por parte deste plenario pois xa se rexeitou por unanimidade daquelas a instalación desta planta bituminosa aí no pobo de Parada. Desde entonces, pois, seguiu ao curso institucional, cambiaron alguna legislación de algún tema polo medio. O que teño que decir é que a día de hoxe, pois, o tema está pois, nunha fase final, non é como daquela, senón que estamos xa nunha fase final. Eu creo que a vontade de todos, é que, recollendo pois, o sentimento veciñal, a planta non se abra aí e non se monte aí. E o único que cambiou é pois, a entidade ou a instancia que tiña que tomar unha decisión e o punto no que estamos, como digo, é o punto final, e agora pois, a vía administrativa prácticamente está esgotada, e a única vía que vai quedar, a única vía que se lle plantexa, e a única vía que se lle abre os vecinos é a vía judicial para intentar paralizar isto. Nós temos que decir, sin entrar moi a fondo no asunto, que seguimos mantendo a nosa postura en contra que se monte aí, non entendemos para que queremos os polígonos industriais. E algo ten que estar mal en alguna legislación cuando unha planta deste tipo se pode montar a escasos centros de metros dun núcleo habitado e nun monte. E temos que decir que neste caso, como en algún outro, por parte deste Concello non vou a falar de incompetencia, pero sí que vou a falar de falta de diligencia, porque se esgotaron, se foron dando pasos administrativos sin que desde esta casa se fixera pois, prácticamente nada para oponerse. Temos que empezar en maio de 2014, cando saliu a información pública da avaliación de incidencia ambiental. Daquelas, o Concello xa foi informado, daquelas, o Concello emitiu un informe e ali deixamos pasar ese punto inicial, un punto fundamental, entendemos nós, que é o punto onde se avaliaba pois, a incidencia ambiental, onde se podrían haber presentado as alegacións que se presentaron posteriormente. E, como digo, daquilo podemos falar de absoluta falta de diligencia do grupo de goberno do Concello, porque se os vecinos houberan tido noticia nese trámite da que se lle pretendía montar aí, seguramente pois xa se houbera mobilizado, houberan presentado as alegacións oportunas, e o trámite non houbera pasado pois, sin pena nin gloria, e un resultado favorable á declaración e á actividade sin ningún tipo de oposición por parte de nadie. Despois foi cando se empezaron a facer as obras ilegalmente, se paralizaron, veo o pleno, veo a moción do pleno, moción da Diputación por unanimidade en contra, e o tema seguiu a súa tramitación administrativa. E outro punto clave nesa tramitación administrativa é o ano 2015. No ano 2015, a Dirección Xeral de Minas autoriza o establecemento de beneficio da planta de bituminosos na canteira de Bouzas de Parada de Ribeira, e novamente nos atopamos con que naide se enterou de nada, naide presentou alegacións, efectivamente había un informe do propio Concello, dos técnicos do Concello, onde se contradecía e decía que non era unha planta de beneficio. Ese informe non debeu ser tido en conta, o criterio superior dos técnicos da Dirección de Enerxía e Minas dixeron que sí que era un establecemento de beneficios, e novamente volvemos a deixar pasar outro punto importante sin presentar alegacións, sin presentar o recurso que se podría haber presentado, pois para intentar por todos os medios e en todos os trámites administrativos oponerse e intentar paralizar iso. E ahora topamos efectivamente, pois fai unhas semanas,
con que, con todos os informes favorables e con todo os vistos buenos de todas as administracións e de todas as instancias implicadas, o Concello non ten máis remedio, e aí non se coincidimos con vostedes en que non ten máis remedio que concederlle a autorización e a licencia de actividade e a licencia a esta planta. E agora, pues, como digo, xa no final do proceso, pues, atopámonos con que o problema é un problema de todos os vecinos, é un problema grave, é un problema que nos implica a todos, e a única solución difícil, complicada, vai ser a denuncia judicial, e a esa denuncia, pois, eu creo que se había que, pues, teria que haberse chegado, pois, logo de haber agotado, pues, todos os cauces intermedios administrativos, políticos, para poder paralizar isto. A nosa moción que presentamos, pois, nós non sabemos se con máis ou mellor acerto, con máis ou mellor, pois, atino a hora de definir o que pedimos, pero entendemos que sí, recollendo o esencial da vontade dos propios vecinos, é que ahora mismo que o acordo da Xunta de Goberno donde se lle concede a licencia da instalación a esta planta, pues, está concedido. Nos que pedimos é o objetivo, repito, non sabemos se con máis ou mellor máis ou menos afinadamente, é que se paralice ese acordo, é que esa licencia non se consiga, o sea, non se autorice en base aos criterios que nos pensamos que non cambiaron con respecto ao que se planteaba fai 3 anos, e intentando, pues, buscar unha salida administrativa, aunque sabemos, por lo que venho de explicar, tamén coincidimos en que pode ser tarde a un tema grave que preocupa aos veciños, un tema que, como digo, non entendemos como unha legislación que permite unha instalación destas características en medio dun monte, a escasos metros dun pobo, cando non se para que aprobamos, se para que se fan polígonos industriales, instalacións en polígonos industriales, calificación de chan industrial, etc., cando despois resulta que temos unha legislación que nos permite este tipo de sincentivos. É o momento nada, moitas gracias. Gracias, señor Pérez Carlos, está nuestra palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, unha vez máis atopamos ante unha das múltiples alegacións e tropelos que nos teñen confirmados os nosos problemas. No actual ano 2014 saliu este problema dito da parte esta parada, e a presión veciñal vemos a ter unha reunión con eles en Parada de Ribeira, donde o señor alcalde manifestou que esa planta nos iba a construir nesa reunión. No pleno do 29 de xullo, no pleno extraordinario, acordouse por unanimidade a non instalación desa planta onde estaba programada. Pero o señor portavoz, Manuel López Casas, dixo na súa intervención que isto non é unha lotería para xinto, dada a contaminación que xere, además de ser modesta, de salud, combativa, peligrosa. Dado que se produce residuos altamente tóxicos que está preciso guardar en pasa de doble parede, aparte de consumo de 2 veces de litros de auga fora, tamén di que se pretende estar un terreno clasificado como solo rústico de función forestal, e as terras ao seu redor son de alto interés agrario e a protestar dentro de unha zona de ya que era sabía este posicionamento, vamos a unha hora, perdón, a un ano das eleccións municipais, normalmente incluída eso moito na zona de Cristianesa, pero a realidade é que agora os argumentos non cambiaron, non daban absolutamente para nada. Seguimos estando nunha zona dentro dunha zona cerca, seguimos estando nunha zona de alta producción agropecuaria, vai afectar gravemente a todas as actividades agropecuarias, e a actividade estaba simultáneo só rústico do territorio forestal, que se expande así, vai xerar emisión de tratamiento de materias altamente contaminantes, etc. A legislación, aunque non houve modificacións, prácticamente non cambiou sustancialmente respecto ao ano 2014, xa era un cambio, que daqueles era a Xunta de Galicia que tiña que dar a licencia, e agora é o Pedro. Entón, probablemente, claro, era moi fácil dicir aquilo, porque como era a Xunta, en cambio, era a licencia, a culpa non era nosa, pero era a Xunta. Bueno, o que é a realidade é que estamos ante unha actividade molesta de saúde e moción peligrosa, e que o voltar non pode instalarse a menos de 2000 metros do núcleo de población,
e a distancia comparada da ribeira é de 400 metros. A contaminación do aire é claramente demostrada o dióxido de sofre, o dióxido de nitróxeno, monóxido de carbono, partículas contaminantes con nafta, formada de hilo, arsénico, cadmio, etc. O cal constituye a chamada choiva ácida, a pesar de que algúns se rinden que son comporta irritantes que producen afeccións ás persoas, tanto a pel como os ollos, etc. Vai un pouco, aprobamos unha moción para que a Xunta mirase por que hai tanto cancro na comarca da Limia, e este pode ser outro factor de incremento do cancro na nosa comarca. O consumo de agua, que xa se dixo de 23 litros de agua a hora, o proxecto PON partese que vai a facerse 499 toneladas deste tipo de produtos, e recordarles que o artículo 36 da lei do 2/2017 residuos solo de Galicia, do 10 de fevereiro, no solo rústico de especial protección será necesario toda a protección ou informe favorable do órgano que tenga competencia sectorial correspondente con carácter previo a obtención do título habitante municipal ou da autorización autonómica nos casos en que sexa presentiva, segundo dispongo da actividade. Consideramos que se impón de falta, porque para nós teria que medio regular a través de montes facer se impón nos costa que este feito. Por outra banda, aquí se queremos, calquera de nós que montar unha actividade de exploración voluntaria de campo no municipio non pode facelo e temos que ir ao polígono industrial. Preguntamos por que logo esta planta se deixa instalar nun terreno rústico de protección forestal. A Dirección Xeral de Minas, de Enerxía de Minas, no ano 7 de abril de 2015, justifica esta instalación en base a que é un establecimento de beneficio. Queremos lembrar que, no mes de agosto de 2014, un técnico municipal informou o uso solicitado non pode declararse ningún dos usos señalados no artigo 36 da lei, non se pode considerar un establecimento de beneficio e a actividade complementaria da primeira transformación da explotación da canteira, xa que o establecimento de beneficio debe ser entender aqueles procesos industriais que a partir da materia producida na explotación transformen os produtos para a súa posta no mercado, por exemplo, corte de pedra granítico, a realización de lousas a las traballos, a separación por granulometría das areas ou a súa mestura. Neste caso, o que se fai é a realización dunha actividade industrial que ten como base primaria os frutos bituminosos, que non portan a cantidade de terra. Ahora, se non estudemos todo, produto da terra. Entón, nos preguntamos por que cando a Dirección Xeral de Minas fai ese informe, que é un informe técnico, igual que un informe técnico que ten aquí o Concello, non se recurre esa decisión. Se hubiera recurrido esa decisión no ano 2015, hoxe teríamos resolucións, porque como contencioso administrativo que nos dirían que non teríamos que seguir. Darían a todos. Pero, de novo, non está deixadez de funcións por parte do Concello, por parte do grupo de goberno, é palpable e total. Entonces, lógicamente, deixaron irindo para non chegar a unha situación de que non podemos facer nada, porque todos os informes son favorables. Se se hubieran recurrido, pues igual non eran tanto favorables, porque os técnicos son os técnicos, e que a que dice un milo sería a xustiza a través do contencioso administrativo. Non se fixo, lógicamente, agora é un petate bastante importante e que vamos a pagar consecuencias. Somos todas as vecinas e vecinos da comarca, e, lógicamente, os vecinos e vecinas de Parada que van a ter que utilizar medios legais para intentar anular esa planta. De momento, nada máis. Gracias, señor Lama. Gracias, señor presidente. Bueno, despois de dar a resposta dos compañeros que me pidieron a palabra para ser breve, decir, planta da Esparta Parada, 3 anos despois. Cronoloxía 2014, presentación do proxecto, falta de licencia, paralización por decreto desta alcaldía, xuntamos a colaboración en Parada e os veciños alarmados pedidos que fixéramos eso. Moción consulta neste Concello, moción consulta na Diputación, aprobada por unanimidade. Resolución ambiental favorable, 11 de junio de 2014. Os datos desde aquelas non mudaron e non hai outro informe posterior da Consellería de Medio Ambiente. Ano 2015, resolución da Dirección Xeral de Minas, por que nos alegou aquel trámite?
Pensamos que aquí hubo un pouco de desaire de funcións por parte do grupo de goberno. Por lo menos eso pensamos desde o noso grupo. Cronoloxía do 16, cambiou a lei do solo. Entonces o marrón xa é do Concello. Mentras ambos pedían entrando tumbos dende Xinto para Ourense, de Ourense para Santiago, de Santiago para Ourense, outra vez para Xinto, que se fixo mentras os veciños non se informou en absoluto do que estaba a acontecer. Por lo tanto, nos pensamos que houve unha falta de información, unha falta de transparencia en este proceso. Non costaba nada, señor alcalde, temos que votar unha reprimenda, reunir os veciños e decirle isto é o que temos en riba da mesa. Isto é o que a lei nos obriga a facer. Qual é a posición dos veciños? Había alguna posibilidad de entendemento, concello, empresa e veciños onde se pretende instalar a planta? Iso que se vota a planta. Por lo tanto, cronoloxía do 17. Terceiro informe do técnico desta casa completamente distinto do primeiro. Tan solo se resolve as alegacións. Ese informe tan solo resolve as alegacións o día 19 de abril de 2017. Posteriormente, o 29 de maio, se toma un acordo en Xunta de Goberno e se notifica aos veciños. Menos mal que habían alegado e que tiveron que contestar as alegacións, porque senón enteraríanse como se enteraron en 2014 cando subieron os camións para empezar a obra. Por tanto, señor alcalde, nós non dubidamos da competencia legal para otorgar esa licencia de obra. Nós non dubidamos de que a competencia agora a ten o Concello. Pero púdose facer de outra maneira. Púdose ter informado aos veciños e non causar este perjuicio dun gasto de cartos que van a ter que facer precisamente para demandar a este Concello en vía contenciosa administrativa. Por lo tanto, somos todos responsables de non abrir unha mesa de diálogo cos veciños, desa falta de transparencia e, por suposto, de sentar os veciños sobre a empresa e ver que posibilidades había de outra ubicación e que posibilidades hai de esas medidas correctoras, como se van a implementar, como se vai a controlar a empresa. Temos medios técnicos para facerle cumplir todo o que a Consellería lle vai e indica nesa resolución que teñen que cumplir. Van a ser capaces de facelo. Quen vai a inspeccionar, quen vai a tomar os parámetros desa contaminación acústica, atmosférica e todo tipo que señalan na resolución ambiental. Por lo tanto, os informes, señor alcalde, mudanse aquí e mudanse en Santiago, vostedes saben ben. As decisións das xuntas de goberno tamén se poden mudar. Mesmo, pois, nós temos constancia de que algunhas decisións de xuntas de goberno se mudan cando algún empresario mete este Concello na vía do contencioso administrativo e, posteriormente, para os informes jurídicos, pois, se toman decisións totalmente contrarias. Por lo tanto, nos pedimoslle o que temos que pedir, porque así nos den os veciños, que se anule ese acordo da Xunta de Goberno e que se intente paralizar a instalación desta planta. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor. Gracias. Muchas gracias. Primeiro, dicir que o Grupo Municipal do Partido Popular, o día 28 de xullo de 2014, manifestouse en contra da instalación da planta de fundición de mistura bituminosa e quente na cantera de Ourense para esa oposición a esa actividade por parte do Grupo Popular sigue vigente e o 29 de xuño e de San Pedro de San Pablo cuando 2017 ás 12 horas e 5 minutos. Nós seguimos estando en contra da actividade da planta de bituminoso en Parada de Ourense. Aquí temos dúas cuestións. Unha cousa é a planta e outra cousa é a vecina. Teño que falar primeiro das circunstancias que desde esa data, en el 28 de xulio de 2014, reiterando a nosa oposición á planta, que as circunstancias cambiaron. Eso conocemos. Hai unha situación nova, entre outras as seguintes. Antes, a Lei 9 de 2002 establecía que a competencia para a concesión de licencias deste tipo era da Administración Autonómica, pero a Lei 2 de 2006 fixa que a competencia guste ou non guste, a lei está. E a Xunta remite o expediente con informes sectoriais favorables á solicitude que a empresa presenta. O argumento que nos, desde aquí se fixo, é que, segundo o noso criterio, o proceso productivo non era novo na industria. Era novo na industria. Entón, non se podía pensar que había un establecimento de beneficio á minería da canteira. Ese noso argumento, ese noso criterio foi anulado para o informe da Consellería de Industria dicindo que sí era un establecemento de beneficio á minería da canteira. Qual era a nosa intención? A nosa intención era cualificala como unha planta móvil e como se era unha planta móvil non de beneficio á industria existente, podíamos poñer as pegas que se tiñan inicialmente. Unha delas, recordo ben, e vostedes tamén recordan, que era a altura.
plan xeral noso contempla unha altura máxima de 7 metros, pero como era conselleiro de Industria, que consideraba beneficio industrial a minería existente, vimos que a altura non se pode limitar a ese 7 metros. A todo iso, hai que engadir que os informes da Consellería de Medio Ambiente son favorables. E tamén nos dice que onde se vai a sentar non é un suelo rústico, non é un solo rústico, non hai cambio de naturaleza de terreo, porque onde se senta é nunha canteira que se ten licencia de exportación minera. Entonces, as cousas realmente hai que ser serios e decir a verdade, independentemente de que nós estamos de logo en contra desa. Diante dese expediente, que conta con todos os informes sectoriais favorables, só queda asumir a responsabilidade dos que teñen que cumprir coa lei. A hora de tomar unha decisión sobre un acto reglado, non discrecional, neste caso, había que tomar un acordo, de acordo a la redundancia coa lei. O contrario, sería prevaricar, tomar un acordo ás abiertas, de que cumplindo coa lei, ti dis o que che pesa. Dis discrecionalmente algo que non che gusta, que é certo que non gusta, pero que tens que aguantar. Sería, como vostedes saben ben, un abuso de autoridade, unha vontade deliberada de cometer un delito. É o que vostedes, os expertos, de chaman todo, a non significa demos a licencia ou prevaricar. Estas razóns, que a responsabilidade de cumprir coa obrigación levanos a tomar a decisión da licencia. Ben certo que estamos en contra, e dámola en contra da nosa intención. Pero non ten un breve análise da moción, porque hai dúas cousas. Unha cousa é a moción e outra cousa é a planta. A planta estamos desde logo en contra. Pero a moción que presenta nos tres grupos da oposición, ruína de la maioría veces, entendo que é unha proposta trampa, unha trampa. É un programa que infrinxamos a lei. Hai que dicir así. En que vostede vai a 200 por hora para a autovía, o coxe por el tráfico está de vacío. É poñernos os membros da Xunta de Goberno un paso da implementación por privado. E se nos hoxe, se non me corrixe a señora secretaria da Xunta de Secretaría como expertas, anulamos a sentencia que está dada con a regla normativa da lei e radicamos. No fondo, sería unha maniobra política para desfacerse do grupo de goberno, que neste caso da Xunta de Goberno, outro diría que seguirían a votar. Esa tentación a desobediencia da lei, non pode vir aquí con milongas, anulen a sentencia, a licencia, porque vostedes que a deron poden dar anular. Non podemos. Nos seus argumentos que nos aportan para que neguemos a licencia, falamos que falta o informe da Confederación Hidrográfica Miñosil. A cartografía da Confederación Hidrográfica Miñosil sitúa o regato a 521,8 metros e outro regato ocasionalmente a 130,61 metros. E debo sinalar que na reunión de portavoces ainda había criterios distintos entre os firmantes da moción, ao menos é a miña apreciación, e a pesar da explicación que a señora secretaria deu abundantemente, que eu lle agradezo por ella persoal, non fomos capaces de chegar a un acordo. E o acordo era utilizar os mecanismos necesarios para que os tribunais de justiza anulen a licencia. E nesa proposta de mantendida de consenso e de diálogo, eu incluso diría ao señor alcalde que se os membros da oposición están de acordo que nos permita un pequeno receso para firmar ou consensuar ou tratar de ter un acordo unánime nese sentido. É dicir, o Concello de Xinto, concelleiros, os membros da corporación, opóñense á instalación de unha fábrica a planta de luminoso para de Ribeira. Entonces, por unha parte, dicir non á moción, que é unha moción trampa, pero sí o noso compromiso de apoio incondicional aos vecinos. E máis, no día de onte, un abogado se estuvo aquí nas oficinas municipais, deuse toda a información, como non pode ser de outra maneira, en todo o apoio, digamos, de documentación e logístico por parte dos servicios técnicos para que esa vía judicial que anticipaba o señor Rodríguez Suárez como única probable saída para a anulación da licencia poida ir a bo termo. Entonces,
Coincidimos con non a instalación da planta, rotundamente. E se os demais grupos aceptan, pediría ao señor alcalde que nos permita un pequeno receso para buscar un punto de encontro dese acordo unánime en contra do funcionamento da planta de Vicinhos en Jaén. Nada máis, señor. Gracias. Si están de acordo os portavoces, queren salir un momento, por nós non hai ningún problema. A ver, por ter un receso, volver a falar, pero por mí non hai ningún problema. Pero se o planteamento mismo da... O planteamento mismo que tuvemos na xunta de portavoces, eu creo que non vamos a chegar a nada en concreto. De todas maneiras, teñamos Ausentes en un momento, esperamos un ratín. Ben, nos damos a 12:05 o plenario e tuvo ser reunión, digamos, estrella de portavoces e fora e me comentan que non houve acordo, que por parte del grupo non se chegaron a acordo, entonces, como tal, non lo vamos a proponer, básicamente, se non vale que debemos para sentir o noso voto con respecto a moción encuesta, vamos a poner un texto alternativo que lo leemos e despois se posicionar. O cual, se quere facer un segundo turno de intervención, o dame xa a palabra directamente a... Vale. Temos que apagar. Gracias, señor presidente. Moi rápido. Simplemente, volver a insistir en que vostedes sí, efectivamente, desde un punto de vista nominativo, están moi en contra da planta, pero que ese punto de vista xa pasou e agora encontramos con que a planta está autorizada e co que con feitos consumados e agora na práctica esa oposición que tiñan vostedes e tal non se reflexa en nada práctico, valga a redundancia. Volvo a insistir que se agotaron os plazos é unha lección que vostedes non aprenden. Vostedes cando lle falan de democracia participativa, etc., vostedes fan desgracia, non preferís, que non. Aquí conformábamos xa un primeiro paso en que en ter unha democracia informativa, en que cando houbera un asunto de relevancia, de trascendencia para os vecinos, pois que foran informados en tempo e en forma por parte de quen ten a información sempre de primeira mão, que neste caso é o grupo de goberno do Partido Popular do Concello de Xinfrediña. Entón, volvo a reiterar, aquí agotaron os trámites administrativos da avaliación da incidencia ambiental e da concesión por a Dirección General de Enerxía e Minas da autorización para este establecemento de beneficios, sin agotar, eses trámites pasáronse, sin pena ni gloria, sin agotar todas as posibilidades de oposición por parte do Concello, por parte dos vecinos que se houberan podido poñer sobre a mesa se os vecinos estuveran informados en tempo e forma. E agora, volvemos a reiterar, atopamos unha situación onde hai efectivamente, uns informes que son todos favorables, que no seu momento non se dalle dixo nada en contra, e que vostedes non teñen máis remedio que dar unha licencia. E aí, xa referíndome ao que acabamos de falar, falamos outro día na Xunta de Portavoces, a alternativa, ese texto alternativo que nos van a plantear, non nos sirve desde o punto de vista en que nos entendemos, volvo a decir, que con maior ou menor acerto o que nos solicitamos é o que solicitan os vecinos, que non se lle dé a licencia a esa planta. Eso é o que demandan os vecinos. E o texto que se nos plantexa como alternativa non nos sirve porque parece paradóxico que o Concello, o propio Concello, que vai ser o demandado por conceder esta licencia por parte dos vecinos, sea o que poña os seus servicios xurídicos a disposición dos vecinos, porque va a poñer eses mesmos servicios xurídicos a disposición dos vecinos con informes a favor e informes en contra, que non nos parece acaído. Entonces, nada máis, simplemente decir que nós reiteramos cual é a nosa petición inicial, que é a vontade que entendemos dos vecinos e que vos tedes desde o seu punto de vista e como grupo de goberno, pois teñen outro punto de vista que non tiñen no ano 2014 e plantexen a solución que plantexen e agardemos que en todo caso sea unha ou sea outra, pois o objetivo final, que aí sí que lles concedo que compartimos todos, que esa planta non se monte e que os vecinos ao final nos poidan estar nas súas casas e non ter esa instalación aí de escasos metros que debería estar, insisto, nun polígono industrial que para eso temos. Nada máis, moitas gracias. Señor Pérez Campos, e que me usual, vou dar un segundo de palabra. Gracias, señor.
A verdade é que isto é un mundo de contradicción, porque cada vez que se como te antes, cada vez que hai unha resolución, os tres tenían unha reflexión sobre a administrativa, o servicio xurídico. Non o fixeron. Agora dicen que van a apoiar aos vecinos das vecinas e que van a pôr a exposición ao letrado, que van a facer. Se non fixeron antes, van a facer agora. É unha contradicción totalmente, bueno, é totalmente incoherente o planteamento que vostedes saben. Pero vou dicir máis. Non vou entrar en discutir máis este tema porque xa está super discutido. Eu vou a facer unha proposta. Voten a favor da moción. Prevaricamos da presencia. Fantasía porque é moi seco. É que nos debe o xulgado de comunicación. Eu, personalmente, se a vostede, por este tema, por anular a licencia, ou condena por comunicación, eu me vou a presentar no xuicio como culpable desa situación e que me condene tamén a mí por comunicación. Gracias. Muchas gracias, señora Lara. Despois do seu exposto e despois dese proceso onde se nos plantexara outra cousa, nos pensamos que isto pode ser defendible ante o Consello de Galicia, que ten que votar para atrás esta decisión como un acto lesivo para o Concello e para o vecino. Por lo tanto, ainda queda alguna vía que votar. Aquí o único que mudou foi o actor que é o concede a licencia, porque, señor alcalde, no 2014 a competencia da Xunta. Vostedes estaban pedindo a Xunta, ou estábamos pedindo todos, logo que prevaricara. Porque daquela era a Xunta que tiña competencia. Por lo tanto, non vemos cuál é o problema para poder retrotraer os pasos e cambiar esta decisión. Por lo tanto, nós estamos a favor da moción, como non pode ser de outra maneira, vamos a votar a favor desa moción e, en todo caso, le pedimos que vostedes pagan a moción. Nada máis, señor alcalde. Muy bien, muchas gracias. Eu vou a cerrar este punto e vou contestar unha por unha as súas cuestións. Vou intentar ser bastante claro e, sobre todo, deixar bastante claridade neste tema, porque senón chamamos engaños quando permiten as cousas e chamamos sobre todo cando dicimos unha cousa nun sitio e despois outra non. Entón, eu vou intentar contestar eso. Con respecto á postura do BNG, vostede falaba da postura que estamos en contra todos. Ben, eu non vou entrar de onde están outras plantas, porque tampouco me interesa, non? Falar das plantas do Benso, do Allariz, que están a 400 metros, junto con unha incineradora do casco Allariz, porque tampouco me interesa, non? Eu supoño que a súa postura aí será distinta de aquí, porque gobernan outros ali, entendemos, gobernan os seus. Entón, a súa postura ali, eu non digo que ustedes se foran manifestar no seu grupo provincial, que é diputado provincial, ni moito menos. E aquí o que quere facerse o Allariz doutra vez, doutra loita, que os que vai moi ben políticamente. E isto é o fondo do asunto. E despois vou dicir por qué. Porque isto ten unha solución que lle vou a dar. Lle vou a dar, un pouco no fío do que decía o señor Pérez Campos. E aí se verá cal é a postura e a arrogancia política coa non. Porque ir a un sitio e alterar a xente e contar mentiras é moi fácil. É moi fácil. Facer eso é tremendamente fácil. Pero ahora estamos no sitio onde hai que facerlo, que é na Casa do Concello. Estamos vecinos tamén. Vou dicir, señor Rodríguez Suárez, vostede dixo que no ano 2015 a Dirección fun tomando notas, está recollido tamén, pero no ano 2015 a Dirección Xeral de Minas autoriza cun informe en contra. Isto é falso. É falso. Espero dicir, cando se pide un dato, ten que darlo ben, non pode dar falsedades, porque senón levámonos a sempre dar falsedades. A licencia que non se autoriza. Entón, eu pregunto a vostede que pretende. Vostede dice que non se autoriza a licencia. Hai que dicir aos vecinos que a licencia está en vigor, pleno vigor, porque fai un tempo. Non é que veñamos en que a desautorizar a licencia. Vostede sabe, leva moito tempo nesta historia, leva moito tempo como conselleiro. Eu vou facer unha reflexión a todos. Os 15 que estamos, os 2 que faltan os 17. E tamén os vecinos, claro. Cualquier conselleiro pudo ter acceso a esa información porque teñen toda e recurrir cualquier informe. E que non é botar a pelota cando nos interese. Vostedes, eu e este señor podemos recurrir iso. Porque vostedes son concelleiros igual que a mí e cobran exactamente igual que a mí. Ainda que eu veñe aquí todas as mañas hasta as 2:30. E vostedes veñen aquí cando lle toca aquí. Entón, por que non o fixeron vostedes? Se vostedes teñen información. Porque non fan, porque non convocan a xente neste momento. Entón, quero dicir, e que non é botar balón fora. Vostedes como conselleiros, que a xente que votou ten exactamente a mesma responsabilidade de información. E agora vou ir paso a paso contestando a BNG a seguinte intervención que fixo.
Eu non vou entrar no tema xa de, digamos, de informes e demais, porque xa está super falado, super debatido. Por respecto ao señor Pérez Campos, vostede falaba de unha actividade molesta, nociva, salubre, nada máis. Vostede sabe, e sabe perfectamente que é o que máis pode levar a engaños por a súa profesión. E sabe, señor Pérez Campos, que pasa que non lle interesa, que vostede sabe que no epígrafe de actividades nocivas, molestas, insolubres e demais, hai 55.000 actividades. E vostede sabe como se é. Vostede sabe. E unha actividade do café bar especial é nociva, molesta, insolubres tamén. Verdad, señor Pérez Campos? Entón non engañemos a xente. Non engañemos a xente con cousas que son falsas. Vamos a proponer realidades. E tamén decía que un taller mecánico non se pode montar, vostede dixo así, un taller mecánico non se pode montar fora do polígono industrial. Falso. Campos é falso. Non engañemos a xente. Un taller mecánico que este no casco de Sinzo, que senón vostede ten a Opel, que está ligada a San Sebastián, e 50.000 talleres que hai, pero non podemos engañar a xente. É que todo vale. Despois vostede seguía falando de que a Xunta daba un establecimento de beneficio. Isto non é o Concello que dá un establecimento de beneficio, é a industria. O Concello se ha dicho no seu momento, no informe que vostede leu, e que pasou por puntillas, porque non lle interesa a ningún dos grupos, que no ano 14, cando nós, desde aquí, intentamos desbaratar a posición da Xunta de que non había instalación de beneficio, chegou a Consellería correspondiente e dixo que sí. Porque é que ten a competencia. É que ten a competencia, señor Pérez Campos. E vostede sabe que é así perfectamente, e o sabe. Entón, eu contesto yo tamén a señora Lama. Vostede, señora Lama, que é diputada provincial, o seu salario, concellera xin, o seu salario, onde estaba tamén? Onde estaba? Aquí parece que vostedes teñen información puntual e teñen acceso, e vostede veu aquí, cando foi ao pueblo, e veu aquí días antes a consultar o expediente. Estuvo con letrado, estuvo con abogado. E vostede dixo que non conocía o expediente. Non se pode mentir. Non se pode mentir. Porque senón, ao final, o que facemos é engañar a xente. Non se pode mentir. Igual outras cousas. Dicir que o alcalde xa non é o alcalde, todo máis ten unha obsesión. Ten unha obsesión de ser alcaldesa deste pueblo. Pero para iso ten que votarle. Iso é o problema. Para iso ten que a xente votarle. E non podemos chegar ás institucións como se chegou no sitio. A xente ten que emitir o voto. E a partir de aí, tranquila. Cando lle votan, ustedes será alcaldesa. E por asa a súa dedicación exclusiva como manifestou xa no ano 2011. E tamén lle digo, vostede dubida da competencia do Concello e dice que quen recolle as medidas correctoras. O mellor é debido un pouco á ignorancia. O mellor pode ser. Porque, mire, medidas correctoras hai nunha granja, nunha explotación de porcino, nunha explotación de ganado vacuno, etc. Hai medidas correctoras que paga a Xunta. É que a Xunta é que ten que velar todas as medidas correctoras. E cando hai un problema nunha granja, por exemplo, o vecino vai a ese problema, vai a Guardia Civil, vai a Policía Local, vai onde sea, e se toman as medidas correspondientes. O cual, as competencias para esas medidas correctoras serán da Xunta, independentemente de que nós estemos invigilando nese tema. Por outro lado, vostede fala de que a Xunta de Goberno pode tomar unha decisión en contra. Vostede falaba deso, falaba todos, moi ben. Pois mire, a pesar de que vostede non quixera tomar este acordo que sería un acordo de todos, eu non podo votar a favor aos acordos que vostedes proponen, que hai que lelos, que son 3. O primeiro, a día de hoxe non cambiaron en ningún sentido as condicións que se puxeron de manifesto para que na sesión plenaria extraordinaria do 28 do 7 do 14 fose rexeitada a instalación dunha planta de producción de mixtura bituminosa por unanimidade. Isto é simplemente mentira. É dicir, as condicións cambiaron porque a lei do suelo cambiou e a normativa cambiou. Entón é mentira. Non podemos votar a favor dunha mentira. Segundo, o informe técnico 2714 RD, que significa o técnico que Manuel Vidal García feito por personal deste Concello en agosto do 14 e ponse, entre comillas, o que dice o informe, ao final, porque nos interesa, dice, neste caso, o que se fai é a realización dunha actividade industrial que ten como base primaria os produtos bituminosos, entre paréntesis, que non proceden da canteira autorizada, os que se lle mesturan, outros que proceden da canteira no caso de gravas máis grosas, pero no proceso tamén serán necesarias areas, entre paréntesis, probablemente ainda máis cantidade, que non proceden da canteira. Na súa consecuencia non se pode falar dunha planta de beneficio. Señor Lama, señor Pérez Campos, señor Rodríguez Suárez, ustedes teñen un informe que a Dirección Xeral de Minas da Xunta de Galicia que dice que nos gusta nunca unha planta de beneficios, o cual ustedes se lo están manifestando aquí, volvo a repetir.
É unha contradición da realidade, é unha falsedade. Non podemos votar a favor. Terceiro, dice que non consta a existencia de informe emitidos por a Confederación Hidrográfica Niño Sil, Dirección Xeral de Patrimonio e a Consellería de Medio Rural. A Consellería de Medio Rural hai informe. A Confederación Hidrográfica Niño Sil se lle dixe na comisión, pero non lle interesa. Porque o que lle interesa é a noticia. Que mañá que salga no periódico, non sei, non lle interesa. A Confederación Hidrográfica Niño Sil e a Godoio, que está, por exemplo, en Berín, cualquier confederación, actúa nun cauce fluvial cando está no perímetro de vigilancia fluvial, que son 100 metros. Por desgracia, os regatos que pasan por aí están a máis de 100 metros, por desgracia. Entón, non se pode apoiar un punto que volvemos a decir, non cumpre a realidade. E dito isto, porque isto é importante, que se sepa porque non se vota a favor. E dito isto, eu prego do portavoz, que foi algo que estivemos vendo antes, que lle entregue un informe de secretaría donde os diferentes portavoces, o señor Rodríguez Suárez, o señor Pérez Campos, a señora Elvira Lama, a que usted manifestaba ustedes, o señor Pérez Campos ahora se va a dar un informe donde nos delegamos a competencia da revocación da licencia en cualquier un de vostedes. Póñanse de acordo, vale cualquiera, ni siquiera un portavoz, cualquiera del grupo de oposición, cualquiera vale. Delegamos eso, se usted quere, podemos facer mañana. Pase por o Concello, dígalle a secretaria, teñen as competencias todas para firmar a revocación de licencia. Eu teñen, non o querían, eu teñen, explíquenle ahora porque non o fan. Ahora explíquenle aos vecinos que están aquí porque non o fan. Ahora explíquenle. Mañá, cando vostedes teñen en a mão a posibilidade de revocar a licencia, cualquiera de vostedes que está sentado, explíquenle porque non o fan. Ahora explíquenle. Ahora ni venga, ahora explíquenle. E dito isto, pasamos, si fai favor, o portavoz da plataforma dos vecinos que viña aquí a ler o manifesto, co cual vamos a votar a moción, lógicamente, vamos a votar a moción a favor, entendemos, por o grupo de oposición, en contra por o grupo de goberno, o texto noso, que dice que o Concello de Xinzo manifesta a oposición de instalación dunha planta de protección de mestura bituminosa en Quente para a Ribeira, e ao mesmo tempo apoio aos vecinos e todo aquilo que sea preciso para, digamos, anulacións desta instalación desta planta, nós votamos a favor e entendemos que ustedes votan en contra. Entendemos, porque son manifestados aquí. Pediría votar. De acuerdo e votar. Bien, o acordo estou no vendo, acabo de verlo. No, pero non adiante o voto. Estou que vostedes manifestaran. Entón, piden votos a favor do acordo este. De cuál? O Concello de Xinzo de Limia manifesta a oposición da instalación dunha planta de produción de mestura bituminosa en Quente, en Pará, Ribeira, o número 266, etc., que si queramos añadir, e ao mesmo tempo apoio incondicional aos vecinos para todas as actuacións levadas a cabo que teníamos que levar a cabo para a anulación disso. Vale, eso é o acordo. Entón, eu pido votos a favor, que son os desta bancada. Votos en contra, abstencións, todos os demais. Muy ben, ahora pregamos o portavoz, se fai favor, que se acerque aquí. No, acabamos e sigue ilusión. Ah, sí, sin problema. Venga, os vecinos. Eu prefiro de aquí que así vemos as caras. Os vecinos se saben. Ah, bueno. Y lo ocupa sitio de confort. Cuando usted diga, ahora que nos da permiso a secretaria. Muy bien. Buenos días a todos, señor alcalde, señores conselleiros. Primeiro de todo, agradecerle aos grupos da oposición que nos cedan este espacio para poder expresarlle o noso parecer. Non imos ler ningún manifesto, isto non é un manifesto político. Queremos expresar o noso parecer que é o mismo, ou seguimos mantendo o mismo que o 2014. Gracias, señor alcalde. Decíalle que o noso parecer é o mismo que o 2014, e ademais foi o que lle expresamos a você e ao señor López Casas, que estuvo na reunión con noso lunes da semana pasada, e é o mismo que expresaban ustedes e que xa o portavoz de Xilfabiante leu aquí, que efectivamente pensamos que a planta non é ninguna lotería, da contaminación que xera, ademais de ser molesta en saúde, nociva, peligrosa, donde produce residuos altamente tóxicos, resulta preciso guardar envases de doble parede e demais. O noso parecer sigue sendo o mismo. E creemos que o único
que cambiou do 2014 é, por un lado, a lei, a normativa, que como ustedes ben dixeron os portavoces da oposición tamén, resulta que lle colocaron o morto aí no medio ao Concello para que sean ustedes os que deciden. Creo que, a pesar de todo o que dixeron aquí ustedes, cambiou a voluntad política, entre outras cousas porque en aquel momento estaban aí na mesma esquinilla unhas eleccións. En ese momento, cando todos os políticos, e refirma a todos, non só do seu grupo, ven as aldeas, explicarnos as promesas do que van cumplir, que, por certo, algunhas cousas que deixaron de cumplir na legislatura anterior. Cambiou, por lo que vemos, a posición, pero hai unha cousa que non cambiou, que a planta sigue sendo igual de contaminante en ese momento que en 2014. E ese sigue sendo o noso parecer. Podemos estar de acordo con ustedes, señor alcaldes e señores do equipo do goberno, que o que fixeron ustedes é un acto legal arreglado. Pero tamén temos que decir que o noso parecer hai actos legales e hai actos lícitos. Acto legal, por suposto, dar unha licencia se todos os informes son favorables. Acto lícito sería que no momento que ustedes ten esos informes favorables, consulten a veciñanza. E ao cabo ustedes, sobre todo cando son eleccións, dicen que son representantes do povo, e somos nós, votándoles a uns ou a outros, os que os situamos aquí tamén para que defendamos os intereses. Acto legal, por suposto, é o que ustedes fixeron, consultar a entidades tanto xurídicas como técnicas para a concesión de esa licencia. Pero acto lícito debía de ser que desde noviembre que ustedes ten, desde noviembre de 2016, ustedes ten o último informe técnico, por lo menos que nos conozcamos, fueron ustedes todos, e aquí sinto moito, pero incluyo a equipo do goberno da oposición, tiveron ustedes tempo, como ustedes decían, e non o fixeron, para pasarse un día polas aldeas, non son parada, porque parada non é só a perxudicar. Pasarse un día polas aldeas e decirnos que eso estaba en trámite, porque nós, pobres aldeanos de pé, normalmente non temos acceso ás decisións que ustedes están tomando e aos expedientes que ustedes están tramitando. Dito isto, o noso parecer sigue sendo unido. Non queremos a planta. O que estamos vendo tamén aquí, discúlpeme pola palabra, estamos ouvindo estes últimos días moito a palabra prevaricar e demais. Ouvimos máis aquí, eu polo menos, ouvimos máis aquí que a televisión no Parlamento. Non saiu para nada a palabra hipocresía. E iso creo que é o exercicio que está facendo este Concello. É dicir, o día 29 de maio de 2017 aproban ustedes ou dan licencia de obras, perdón, o 30 de maio de 2017 dan licencia de obras para a instalación desa planta. Xa o outro día na reunión explicamos, señor alcalde, que usted, xo que eu conocía, que iso a plena capacidade, contando que pode chegar a traballar a 16 horas, vai emitir 8.000 kilos diarios de dióxido de carbono ao aire, que é un dos gases que producen maior efecto invernadeiro. E o día 30 sai unha noticia en prensa que Xinzo, efecto invernadeiro, por supuesto, nocividade e agravar o problema que temos de cancro, entre outras cousas, aquí nesta comarca. E o día 30 sai unha noticia en prensa, unha fotografía do señor López Casas, en que Xinzo, dicía Xinzo, pedía que Sanidade estudia a incidencia do cancro na línea. Iso chamamos a atención a contradicción, que a mí, permítame que utilice a palabra, parece un exercicio de hipocresía. Pero, por outra parte, están ustedes permitindo a instalación dunha planta de mezclas bituminosas con unha gran emisión de gases contaminantes e gases que, bueno, pues que van perxudicar a moita xente con problemas de respiración, con cancro e demais. E tamén me parece, o que lle digo, de hipocresía, que na súa página web haya un estudio que propón ustedes que se titula Estrategia de Sostenibilidade Ambiental ca finalidade de integrar a adaptación ao cambio climático na xestión e planificación municipal. Ou estamos a alturas ou estamos a alturas. É dicir, que aquí no Concello vemos unha serie de incongruencias que nos parecen inadmisibles ou por lo menos difíciles de entender. Volvo a repetir, iso é o noso parecer. Lamentablemente, nós, como ciudadanos da pena, non temos moito de artículos, para iso xa temos o abogado que se entenderá con ese asunto.
Collemos o ofrecimento da reunión do seu letrado do Ayuntamento, pero discúlpeme que lle diga que isto é o refrán que decían os vellos, creemos que porse no letrado do seu Ayuntamento, que foi o que fixo o informe xurídico favorable á expresión da licencia e por o recurso ao cuidado das galiñas. Iso é o que nos parece a nós. Por tanto, non me quero alargar, creo que é un sentimento de todos que a nosa posición sigue sendo a mí. Non queremos hablar. Xa que ustedes falaron, aunque é unha cosa que nos compete a nós, do novo escudo e da nova bandeira de Xinzo, nos propomos que ao lado e lle poñen unha máscara de gas que lle vai facer falta. Xa que todos os concelleiros do orzamento e o grupo se manifestaron en contra da planta, se queren a nivel personal, nos estamos recollendo unha serie de firmas para apoiar a nosa proposta. Se ustedes queren firmar, temos unha folla libre e a disposición de Vale, muy bien, muchas gracias. Gracias. Gracias a toda a plataforma. Vamos a rematar este punto dicindo que todos os concelleiros, cualquiera dos 15 que hai aquí e os dous ausentes que hai, que vostedes se informarán, nos informaremos a concelleira que hace falta, supoñen que o SOE informará aos concelleiros que falta, cualquiera deles pode pasar en 3 días por secretaría a revocar a licencia, as medidas competentes a revocar. Mire que fácil está. Se consideran que así, mire que fácil está. Bien, no, pero non se pode, perdón, que non está en uso da palabra. Eso primeiro. E segundo, que non se pode é mentir. Porque se dice que se pode facer, fago vostede. Ah, claro. Vostede o que quere é o que quere, claro. Pero se ten que conseguir do outro lado, nas urnas, non ten que conseguir, claro. E digo máis. Por miña parte, se consultar con grupo, por favor, se pode sentarse, pídele que se sente, claro. Gracias. E digo máis, sin consultar con o noso grupo, eu tomo o guante do señor Pérez Campos. Como guante, poñense de acordo con a posición, e se queren que por miña parte, sin consultar con o noso grupo, se queren que fagamos os 17, facemos os 17. Parece que ben, a ver que lle parece. Aquí non vamos a estar de acordo, señora Lama, porque claro, xa sabemos o que pasa, claro, moi ben, falacia, xa sabemos o que pasa. Moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte, que é unha moción de urxencia que presentaron agora no pleno, que é para que o Concello de Xinzo de Limia proíba a instalación de circos que entreguen animales nos seus espectáculos. Vamos a votar a urxencia se procede ou non este asunto, e eu diría ao señor autor da moción que se quere, como estamos preparando, ainda que non hai lei para isto, como ustedes supoño que saben, en Galicia non hai ninguna lei que proíba o tema de animales nos circos, nós estamos elaborando unha ordenanza neste senso que levaremos a seguinte comisión para que entrara en vigor o día 2 de xaneiro, o primer día hábil, para este tema. Entón, se quere, se non nos vamos a dar conta, deixamos aquí na mesa, na comisión correspondiente, nos que le traiga, vemos cuáles son as medidas que temos que adoptar e ali é onde se fará efectiva, porque aquí posicionarse non ten valor, si parece ben. Nos parece moi ben. En principio traíamos hoxe porque hai un tipo que se está matando aí de traer a rama social como está este tema, por eso queremos ser un xeco. Realmente se vai facer xa jornada para prohibir eso, parece nos perfecto, estaremos aí para... Gracias, non podemos neste momento, como vostede sabe, prohibir a instalación dun circo mentre non haxa unha ordenanza que está non podemos facer. Por cual, entendemos que vamos a levar a unha comisión, vamos a debatir cuáles son os animales, entendo que un informe técnico de un biólogo algo que nos permite cuáles son exóticos ou non, e nesa ordenanza prohibir os animales cando viñan un circo a instalarse, porque non é a prohibición do circo, non dos animales que ten. Gracias. E pasamos agora a vos as preguntas que por, non sei se o señor Rodríguez Suárez ten vostede algún novo pregunta, non? Señor Pérez Campos, vostede presentou aquí varias preguntas que son 5, si quere lelas e as contesto como ven. E vamos a ver a primeira, hai uns meses como puse o proceso selectivo neste concello a unha praza de escala administrativa, grupo C1, grupo de transportación de carne. Posto que os tribunais están xa constituídos, cando terminar a realización das provas pertinentes para o acceso a estas prazas. Ben, pois como vostede sabe, ou debería saber, ten acceso ao expediente,
incluso ahora, como temos a administración electrónica do propio móvil, ten acceso ao expediente, como ustedes saben, con respecto á plaza esta da Policía Local que se convocou, vai a salir, non sei se nos próximos días, mañá ou pasado, como secretario, a lista de admitidos cuando acabe, que será nos próximos días, a lista definitiva de admitidos e excluídos, e despois é cando, neste caso a secretaria, cos membros do tribunal, marcarán a data para as probas selectivas correspondentes. Sí, bueno, así que non, por exemplo, na administrativa presentaron certas persoas e presentaban con unha alegación, que se podía estar fixada. Ben, explico-lhe. A plaza administrativo é unha plaza, como vostede tamén calculo que sabe, que é de promoción interna. A cual, ao ser de promoción interna, só poden optar as persoas que están como auxiliares administrativas, o cual son 3. Podemos asegurar esta vez, sexa o resultado que sexa, que non van a ser alzados. Por suposto, como non sería en Reis de Veiga no momento tamén. Podrían indicarnos a Concelleira de Policía Local cantos días desde o último período patrullou a Policía Local os parques infantís e cantas accións se impuxeron aos donos de casa que cumplen a legislación vigente. A Concelleira está aquí, presente, se quere manifestar, se manifesta, se non contesta. Todos os días, hai 7 expedientes, máis ou menos. Estáse mandando comunicacións a todos os comunicacións normativas. Gracias. Continuamos, señor Cretán. Podería o Concelleiro de Promoción Económica indicarnos cal é a cantidad económica que en ningún exercicio se perderá se baixamos os de 1000 habitantes? Explico eu, se me permite, se non é igual, porque é consensuado o tema e é fácil. Hai unha normativa, a normativa dice que a 31 de diciembre de cada ano, 31 de diciembre, neste caso o ano 17, se fai un corte no censo. Entón, o 31 de diciembre do 17, a todos os concellos de Galicia, a todos, creo que os demais tamén, non vou dudar, eu chego con aquí, fai o corte no censo e se mira a población que hai a esa data. Se a población a esa data é de 1000 ou de 1001, é unha cantidad, e se é menos, é outra cantidad. Iso tamén vai en función do número de habitantes, o cual non lle podo decir cuál sería a pérdida se nesa data temos menos de 1000, porque iso cada habitante que temos conta, é dicir, é un plus, o cual non sei se habrá naquele momento de 1005 ou 9995 ou 9800, non lle podo decir. O cual, esa data, cando temos que mirar cuántos habitantes hai, e a partir de aí sabremos se hai pérdida de ingresos ou non. E podería Concelleira de Rural informar que cada estado dos traballos do conocimiento das faixas protectoras do uso de población rural dos existentes, así como o conocimiento das cifras de presentación papelada? Pois tamén, se me permite, tamén lle digo eu, tamén lle contesto eu, porque estamos estes días co tema. Como vostede sabe, ou non sabe, en todo Galicia, os convenios que hai de incendios entran en vigor o 1 de xulio. Os estamos a día 29, o cual, hasta o 1 de xulio, non se empeza con esas labores de protección. O que si fixemos en moito tempo foi mandar notificacións a todos os propietarios donde nun perímetro de 50 metros que o que marca a Xunta de Galicia ten solares, fincas ou tal, que estén con maleza que poden producir un incendio forestal. Por outro lado, decirle tamén que xa falamos nesta nova comisión, que está vostede, señora Lourdes, das baixas que había de la regulación sobre este asunto, por eso que vamos a complementar este ano as labores nos covos a partir desta semana con tractores e con brigada armada que va a falta fai carga que hai. Cal foi o motivo para que se abriran as piscinas o día 10 deste mes, simplemente se limparan e condicionaran as instalacións para que estiveran aptas? Os equipos dan pena. Ben, pois mire, isto como non é, volvemos a ver, señor Pérez Campos, esa, lóxicamente, é a súa opinión, pero aquí, para abrir unhas piscinas, que, por certo, fomos os primeiros da provincia que as abrimos, se abrimos tarde, diría que abrimos tarde, se abrimos cedo, diría que abrimos cedo. Isto é, falo por serrenas, falo por serrenas, sí, a fotiño, estamos en economía. Isto é a legislación da foto, é dicir, se vemos nun parque público un can que acaba de facer caca, sacamos a foto e decimos que o can está cheo, o parque está cheo de caca. Entón, eu digo que, como vostedes debe saber, e non debe mentir, como debe saber, é importante que limite a aprobación, é o seguinte: para abrir unhas piscinas municipales hai un control de sanidade, que ven a Consellería de Sanidade, ven con os técnicos de sanidade, levantas un acta,
que pasa a incorporarse do Concello que se remita a Conseguiría Santiago e somos que certifiquen a seguridade ou non na oficina, con cual eu non vou entrar a dudar se o informe está ben, se certifican ben ou mal. Isto é así, isto non é unha opinión, é unha realidade. Señora Lama, turno para vostede. Brevemente, señora alcalde, para non cansar a institución público, simplemente un robo e unha pregunta. O robo é dado precisamente Debes enseñando as fotos. Debes enseñando as fotos. Perdón. Me chamo Luis Miguel Cruzperín. Chamo orden e o señor Xosé Miguel, o Circus, ali a velos, na entrada da Cascoña. Perdón, señora Lama, está usted nos outros. Luis Miguel Cruzperín. A siguiente vez, desaloje do pleno. Gracias, señor alcalde. O que falábamos ahora de animais e de la tenencia de animais e dos suplementos de animais de compañía que se xeran por distintas zonas do Concello e o acceso ás zonas de ocio que representan un peligro de saúde pública para os activos, propoñemos ao Goberno desde o Grupo Socialista que se faga unha ordenanza para a protección e tenencia de animais. Estamos siguiendo neste Concello, outros Concellos están xa actualizando as que tiña, por lo tanto, penso que aquí se fai de rigor ter unha ordenanza que regule todo isto. Ben, con texto disso, se quere. É un robo, que o que lle digo é o seguinte: a ordenanza de tenencia de animais peligrosos xa hai, de animales peligrosos, nada máis, xa hai. Entón, do outro que eu tamén digo a pasar, dous informes que os teñen, con respecto aos bichos que andan atrás dos rapaces na guardería, están os bichos que andan atrás dos rapaces, vou pasar, vou dicir, señor Cala, se pode, como concelleiro delegado deste, que pasa un informe da acta de sesión do Consello, é máis de cosa clara, que é que fai para que o teña, para que o Consello. Señor Cala, se pode vostede darle a cada un dos portavoces para que o teña. Moi abajo, moitas gracias. Señora Lama, cando vostede queira. Unha pregunta. Houve modificación no proxecto de Auga da Avenida de Ourense? E se houve modificación, podemos ter acceso ao proxecto? Non houve nenhuma modificación do proxecto de Augas. O problema é que sempre traballamos aí. Non vamos a ver a documentación. O problema é que non vemos os papeles. Non vimos aquí a perder tempo e ir ao Concello ver os papeles. Entón, claro, é o de sempre. Acórdase de la beira rúa que, por certo, primeiro pediu disculpas públicas, fai 5 anos que decía tararí, onde está o dinero. Acórdase daquilo que había dos unidades. Estamos sempre no mesmo. Non houve nenhuma modificación. Tamén se quiso alterar a veciños da Avenida de Ourense e a acera da Avenida de Ourense queda exactamente, como poden ver ustedes, se pasan ese trolito e se ten o bordillo, como estaba. E o aparcamento vai a facer un aglomerado como estaba. Co cual, eso alguén que filtrou de aí, esa parte, algún veciño, que incluso foi preocupado, dicindo, ten que parar a obra, porque van a sacar os aparcamentos e tal. Non hai ninguna modificación, señor Ramos, ninguna. E ten un proxecto aí que se quero terminar, para subir arriba o arquitecto, a ver, algo máis. Moi ben, moitas gracias a todos por asistir e bons días a todos.